Bueno, este é a calle Cervantes, é increíble aí na esquina para cruzar. Ven o señor dun quiosco que ten un puestiño, quería venderme café. A axudarme a cruzar. Digo, no, xa aprendín como se cruza. Mira, unha planta como a miña. O amor de hombre. Esta é a calle Cervantes, esta tamén é unha boa calle. Mira, está limpa, as casas son bonitas. Gira a la derecha hacia calle Lea de Castro. Non se pode... Hai calles que realmente debe ser de xente de pasta porque están moito máis limpas. Gira a la derecha. Vale, pois giramos. Aquí é fácil. É que susto xa co móvil donde é fácil cruzar. Pero bueno... Faime coña que a pesar desta calor, pois algunhas casas adornan de Navidad, poñen as bolitas, poñen Papá Noeles. Esta zona de pasta, non cabe duda. Os hibiscus, vin antes unhas flores moi bonitas. Estas nada, estas son as bugambillas. Vaya. No Airbnb tamén nos pediron que sacáramos a basura. Hombre, pois na papelera do baño, mira as luces de Navidad, ni siquiera deixou bolsa. Tuvemos que poñela nós. Veña, continúo.